local de Ourense e facer esa presentación diante dos medios de comunicación para que haxa un coñecemento de que o Partido Galego está arrancando aquí en Ourense, arranca como tal Partido Galego. Tamén teño que dicir que está falando con máis grupiños que neste caso o Partido Galego, está falando con outros grupos para sumar eses esforzos cara a conquerir non só unha gran candidatura nesta cidade que o precisa e casi os de fora tamén son conscientes deso, senón tamén unhas boas candidaturas en determinados concellos desta provincia, algunhas delas que xa acreditaron a representación e que, polo falado con elas, se sumarán a este esforzo, o cual, esperamos no mes de maio contar cunha boa representación nesta provincia do interior que tanto precisa, porque estamos asistindo todos os días a algo que son noticias negativas para ela.